Hoxe estamos noutro concello do sueste ourensán, concretamente no de Vilariño de Conso, para descubrir a orixe e significado do seu nome. Vilariño de Conso é un concello de montaña moi extenso, son algo máis de 200 km cadrados de superficie, repartidos en 10 parroquias nas que podemos localizar 26 entidades de poboación, a maidande parte delas asentadas nos vales dos 3 ríos principais que percorren este territorio. O río Conso, que forma parte do topónimo municipal, o río Conselo, ou tamén chamado río Cenza ou da Cenza, e o Camba. Unha boa parte das serras deste concello están ocupadas polo Parque Natural do Invernadeiro, que pertenceu á empresa madeireira papelera española pois desde o ano 1949 ata 1984, en que pasou ás mans da Xunta. Esta cesión estivo propiciada en parte polo incendio que en 1979 arrasou os milleiros de piñeiros que foran plantados na década dos anos 60. As máis de 5.700 hectáreas de superficie que ten este parque pertenceron durante moitos séculos á familia nobre dos Cadórniga. A través de aforamentos serviron de sustento económico para moitos fogares do Val do Conso, que é a denominación coa que se coñece este territorio durante a Idade Media e séculos posteriores. O aproveitamento era basicamente para a zona de pastoreo, de caza e de produción de carbón vegetal. Agora ben, antes de continuar, gustaríame facer fincapé en que o nome do parque é o Invernadeiro, é a forma usada na oralidade entre os veciños dos concellos da contorna e a forma tamén que se documenta na documentación histórica desde o século XVI. A forma Invernadoiro que aparece en algunhas publicacións institucionais, en algunhas páxinas de internet, responde á adaptación ao galego estándar do sufixo eiro. Ben, pero o topónimo Invernadeiro nada ten que ver coa palabra do galego común invernadoiro, que todos sabemos que é unha construción de vidro ou de metal na que se cultivan hortalizas fora de tempada. Non. Invernadeiro parece que é un derivado de inverno e a motivación do topónimo case seguro é porque é un lugar moi frío. Pensade que os concellos veciños da Mezquita e da Gudiña coñécense tamén como as terras das frieiras. Frieiras tamén é un derivado de frío, do latín frigidarias. Ademais, por toda Galicia atopamos outros topónimos derivados tamén de inverno, como son as invernizas, invernal, invernego, e agora de situalos podemos ver que están todos eles localizados en sitios moi altos de montaña nos que tamén debe facer moito frío. Ademais das súas serras de Monte Baixo, este concello destaca polas múltiples correntes de auga que presenta no seu territorio, polas fervenzas que existen nelas, aquí na fala local chamadas cenzas, e tamén porque ten moitos encoros nestes ríos, concretamente 5. Un deles é o que podemos ver ás miñas costas, chamase Encoro das Portas ou Encoro de Veigas de Camba porque quedou unha aldea asolagada que se chamaba Veigas de Camba e é un dos de maior capacidade da provincia de Ourense. E ten outro encoro que é o Encoro do Cenza ou da Cenza que é un dos de maior altitude de España, está a 1345 metros. Vilariño de Conso é un topónimo composto de dous sustantivos unidos pola preposición de. Este tipo de formación sintáctica é análoga a de outros moitos topónimos municipais nos que o segundo elemento do topónimo é o nome do principal río que atravesa as súas terras. Pensemos, por exemplo, en Xinzo de Limia, Carballeda de Avia, Antas de Ulla, por exemplo. O primeiro elemento, Vilariño, é un topónimo transparente. Trátase do diminutivo, do sustantivo común vilar, que procede da forma tardolatina vilare, a súa vez derivada do sustantivo latino vila, que designaba nos primeiros séculos da nosa era
pois unha casa de campo máis ou menos suntuosa, dun señor notable, coas dependencias agrícolas e gandeiras ao seu redor. Xa a finais do primeiro milenio, a palabra vila xa designaba pois o que hoxe sería máis ou menos unha aldea, e a finais da Idade Media xa identificaba pois unha entidade de poboación dunha traza xa máis ou menos urbana e con certos privilexios. O segundo elemento do topónimo, Conso, xa é un topónimo máis problemático. Pois existe certa controversia entre os especialistas que se dedicaron a estudalo, non? Conso é o nome do principal río que atravesa estas terras, non? Tamén era o nome dunha antiga xurisdición chamada Val de Conso, que pertencía aos marqueses de Castelar, cuxa morada destes marqueses era o Pazo de Conxo, que ainda está en pé actualmente. E tamén Conso tamén está presente no nome de dúas parroquias deste concello, Conso Santiago e Vilariño de Conso San Martiño. Bueno, tamén o temos presente como diminutivo no nome de outra corrente que é o río Conselo, que é o diminutivo de Conso. Na documentación escrita da Idade Media aparece case sempre coa forma actual, Conso. A primeira atestación escrita que consultamos deste topónimo é do ano 1220 nun documento de compravenda do mosteiro de Oseira, no que aparece citado como Casal de Conso. Posteriormente aparece o nome do territorio, Val de Conso, en documentos do século XIV, XV, XVI e XVII. Agás nun documento do ano 1520 da Real Chancillería de Valladolid, onde se cita como Val de Couso. O feito de que apareza mencionado como Couso e Conso reafirma a teoría da maior parte dos especialistas que din que se trata de dúas variantes dun mesmo topónimo, non? Na maior parte de Galicia rexístrase a forma Couso, mentres que Conso só a rexistramos nesta zona do leste ourensán. Daquela, Couso é unha palabra do léxico común que atopamos nos dicionarios con múltiples significados, desde foxo para cazar lobos, ata recipiente para guardar gran, horta pequena para sementar legumes, concavidade, hucha, arca, en fin, moitos significados. Moitos destes significados poden estar detrás da motivación de moitos dos cousos que existen na toponimia galega. No que respecta ao étimo de couso, pois especialistas como Fernando Cabeza Aquiles ou Manuel Domínguez Quiroga coinciden en que este termo ten que estar relacionado pois con vocábulos que indican a idea de concavidade ou de depresión, pois a través de palabras como cobo, cóncavo, ou de cápseo, depresión en forma de caixa. Outros especialistas como Luz Méndez, que trataron tamén este topónimo, ademais de recoller estes valores que acabo de citar, tamén expresan a teoría de que poda ter que ver ou poda derivar do étimo cabere, do verbo cabere, dunha forma irregular do verbo cabere, co valor de cercar ou protexer, non? Ou que incluso que se poida tratar dunha mistura entre os termos latinos cursum, que sería pois, o curso ou a carreira unha carreira ou curso dun río, e cautum, que sería pois, cercado ou protegido. Pola contra, Gonzalo Navaza considera que en vez de derivar de un étimo latino, pode derivar dun étimo prerromano, que sería unha forma irregular dun verbo equivalente ao verbo cavar,
e faría referencia pois, ao propio río que vai enclavado entre rochas, como podemos observar. Aínda que todas estas propostas etimolóxicas non son enteiramente satisfactorias, o que está claro é que todos os lugares chamados Conso ou Conso están situados nunha depresión do terreo, así que o significado último deste topónimo ten que ser pois, o de facer referencia a un val encaixado entre montañas, polo que normalmente baixa unha corrente de auga que vai cavando no seu percorrido, en moitos tramos do seu percorrido, vai cavando nas rochas, como vemos neste caso do río Conso. Desde o punto de vista lingüístico, esta variación fonética na que un ditongo decrecente se altera en vogal máis nasal non é infrecuente na nosa toponimia. Temos moitos máis casos, como por exemplo concieiro e coucieiro, que se rexistran por Galicia adiante, conxicil e couxicil, ou meixoeiro e menxoeiro. Incluso se comparamos os nosos topónimos cos portugueses tamén se dá esta alternancia. Pensemos, por exemplo, en Condarei e Condarén. Por último, como xa comentamos atrás, outra das correntes fluviais que percorre o territorio deste concello é o río Conselo, sería o Conso pequeno, diminutivo de Conso. É máis coñecido ultimamente polo nome de Río da Cenza. A motivación do nome está nese salto de auga que podedes ver ás miñas costas, non? Por tanto, cenza é a palabra común que utiliza a xente de Vilariño de Conso e dos concellos da contorna para referirse a unha fervenza. É unha palabra que só se usa nesta zona de Galicia, que aparece tamén rexistrada na microtoponimia dos concellos da Arredor, da Gudiña, do Riós, de Viana do Bolo, incluso chega ata Manzaneda, non? Desde o punto de vista etimolóxico, o máis probable é que esta cenza sexa unha variante da palabra cinza, que ven do latín cinitia, non? A motivación de aplicar este vocábulo ás fervenzas posiblemente se faga por metáfora ou por analoxía con ese pó ou con esa néboa que forma a auga cando cae desde un salto tan pronunciado. Concretamente, este da Cenza ten 105 metros de altura. Esta mesma similitude tamén se produce cando lle chamamos, pois, por exemplo, poalla ou borralla á chuvia miúda.